As universidades populares foron creadas para facilitar o acceso á educación a colectivos con dificultades por razóns económicas ou mesmo de xénero. A da illa está considerada como o principal referente en Galicia. A localidade herdou unha do antigo concello de Vilanova cando se escindiu en 1997. Durante todos estes anos soubo mantela viva, ofrecendo formación de calidade a aquelas persoas que non tiveron oportunidade de estudo. Antes da segregación con Vilanova de Arousa existía en Vilanova de Arousa tamén, entonces o que quixemos os que se quixo no seu día foi continuar con ese tipo de actividades de aprendizaxe ao longo da vida para darlle a xente que non tuvo oportunidades de estudio ou de formación no seu día, pois con organización de cursos, eventos e temas educativos que puidese formarse, aínda que sexa de unha forma aínda que tardía, pero bueno, de calidade, con calidade e respaldados ademais pola consecuencia de estar dentro da Federación Española das propias universidades populares. Para conmemorar o 20 aniversario da Universidade Popular da Illa, a Federación Española de Universidades Populares decidiu celebrar na localidade a súa Asemblea Xeral. Tamén van organizar entre hoxe e mañá unhas xornadas técnicas centradas na industria cultural e as súas posibilidades de emprendemento dende o punto de vista da innovación e da igualdade de xénero. Dende a Federación aproveitan para poñer a illa como exemplo de bo facer. La Universidad Popular da Illa de Arousa es un referente y nosotros nos fijamos en qué modelo tiene a Illa de Arousa. Es una apuesta de su ayuntamiento, de su alcalde, de su antecesor y por supuesto contribuye al motor cultural que en definitiva también es un motor económico del pueblo de Ailla, ¿no? Ao longo destes 20 anos de traxectoria, Illa foi o escenario de moitas accións formativas nas que participaron milleiros de persoas. Más de 10.000 participantes de aquí, del pueblo de Ailla, han podido estar y disfrutar de este tipo de actividades que regala la Federación al pueblo de Ailla de Arousa. A presidenta da Deputación, Carmela Silva, encargouse esta mañá de abrir a xornada inaugural recoñecendo o traballo levado a cabo nestes 20 anos dende a illa en favor, dixo, da creación de espazos libres a través do coñecemento.